Baixo lema O teu mellor verán, a Xunta iniciou hoxe, 1º de xullo, unha nova campaña dos seus campamentos de verán. Por tal motivo, o conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos, visitou o campamento de Espiñeira, en Boiro, onde lle deu a benvida a un grupo de nenos de idades comprendidas entre os 8 e os 12 anos, que participarán nesta primeira quenda. Acompañado da directora xeral de Xuventude, Lara Meneses, López destacou a gran aposta que se fai dende o goberno galego para ofrecer unha programación de verán de calidade para a mocidade, unha das de maior nivel do Estado, onde, segundo el, somos todo un referente neste eido. O que realmente nos importa que é que os fillos e as fillas das familias de Galicia disfruten de un verán, posiblemente do mellor verán das comunidades autónomas de España. Somos a comunidade autónoma que máis esforzo orzamentario fai, que máis plazas de campamentos saca durante todo o verán, e somos un exemplo, non? Un exemplo a nivel nacional de políticas de xuventude. Neste caso, pues, creo que temos os mellores equipos, temos as magníficas instalacións, como podemos comprobar hoxe aquí en Boiro, e, por tanto, bueno, estamos en condicións de garantizar un verán extraordinario para as familias galegas. Un feito que tamén resaltou a directora xeral de Xuventude, quen aludiu á ampla oferta de prazas, superando este ano as 11.500. Esperamos que sexa unha magnífica campaña para toda a mocidade galega, pero tamén para as familias, porque é unha forma de conciliación que ao final no verán é moi necesaria, e isto tamén demostra, non, o compromiso do goberno galego con toda a mocidade e coas familias, reitero, porque é unha aposta do goberno con máis de 5,5 millóns de euros, e, bueno, pois estamos moi contentos e esperamos que esta campaña sexa moi boa para as familias, para os cativos, e que a disfruten moito. Na visita tamén participou o alcalde Xosé Ramón Romero. Acerqueime aquí para darlle a benvida aos rapaces que van a estar 10 días aquí, que conozcan o noso pobo, e xa lle transmitía aos rapaces que fagan propaganda do noso concello, que animen aos pais a vir de vacacións ao noso pobo, porque témolo todo. A verdade é que estamos situados nun sitio privilexiado, con serra, con unha ría magnífica, con a gastronomía. En total serán 4 as estadías programadas neste campamento de Espiñeira, cun total de 492 prazas ofertadas.